O Salón do Libro Infantil e Xuvenil abriu as portas á exposición Motín, un dos eventos máis destacados desta edición. A mostra encaixa perfectamente no lema deste ano, Revolución, porque o seu obxectivo é incentivar unha revolta de ideas. Eu creo que nada mellor que un motín para entender que significa a revolución. A revolución para nós é un... e ademais dentro da lusofonía hai moitos exemplos para donde mirar, é algo que é unha revolta, e das revoltas moitas veces salen cousas moi interesantes, moi interesantes. Motín é unha exposición de ilustración infantil e xuvenil que reúne as obras de 38 artistas portugueses, entre eles o Premio Nacional de Ilustración do ano 2018. O motim aparece enquanto manifesto, enquanto algo que acontece para desordenar, para revolucionar, para desinquietar e tirar do sítio tudo o que estava aparentemente bem. E eu acho que a arte, toda ela, tem esta função de desinquietar, chamar ao lado, não ir sempre num caminho direito. O obxectivo principal do Salón do Libro con esta exposición é achegar a cultura lusófona a todos os galegos, e de aí a beleza desta mostra. Para a curadoria desta exposição, focamos-nos muito nas pequenas ações, desde o rebentamento de uma bombinha, que pode ser uma ideia, até ao rebentamento de tinta, do friccionar do lápis, do carvão ou do grafite na folha, tudo isto rasga, deixa marca. A exposición Motín está destinada a todos os públicos e permanecerá aberta ata o día 12 de abril.